Bueno, como comentamos antes, a Terra non é o único planeta que ten atmosfera. Aquí, de feito, tedes unha gráfica onde se representa a composición eh, da atmosfera de outros planetas e lúas, como Tritón, a Lúa, de Neptuno, etc. do noso sistema solar. Como vedes, hai tres grandes grupos. Un grupo de planetas onde domina o nitróxeno, como acontece na nosa Terra actualmente, Outro nos que domina o dióxido de carbono, como Marte e Venus, e que actualmente son como foi a nosa atmosfera secundaria, e por último, o grupo no que domina o hidróxeno, no que atopamos planetas gasosos como Xúpiter e que actualmente son como foi a atmosfera primordial da Terra e Tempo. Se, como dixemos, noutros planetas do Sistema Solar encontramos as atmosferas primordial e secundaria que tivemos na Terra no pasado, estudando as súas atmosferas actuais, podemos coñecer como era a atmosfera primitiva do noso planeta. Se nos fixamos nos planetas do Sistema Solar, os planetas exteriores con moita máis masa e, por tanto, máis gravidade que a Terra, conservan o hidróxeno e o helio que forman a súa atmosfera primordial. Non se perderon como aconteceu na Terra, xa que estes gases lixeiros quedaron retidos pola forza gravitatoria que exerce a gran masa destes gigantes gasosos. Outros planetas exteriores, máis pequenos, como Plutón ou a lúa de Netuno, Tritón, que se chama Tritón, teñen a atmosfera gasosa a pesar de ser máis pequenos que a nosa lúa ou Mercurio, que non a teñen. A causa é que, ao estar en tan longe do Sol, as temperaturas son menores que en outros planetas máis cercanos ao Sol, e as moléculas que forman esas atmosferas asítanse menos e desprázanse a menor velocidade. Dese xeito, non escapan como si acontece nos planetas máis próximos ao Sol, Ainda así, debido a que son tan pequenos, só as partículas máis pesadas como o nitróxino ou o metano son retidas nas súas atmosferas. Outros planetas interiores que teñen atmosfera son Venus e Marte. Tedelos aquí. A composición das súas atmosferas é moi parecida á composición que tiña a atmosfera secundaria da Terra, fundamentalmente dióxido de, de carbono, máis de 95%, e nitróxino. A gran diferenza entre as atmosferas destes dos planetas e a secundaria da Terra é a diferencia de presión. A atmosfera venusiana exerce unha presión moito maior que a actual da Terra, 90 veces superior, mentres que a atmosfera marciana exerce unha presión moito máis pequeno, 170 veces menor que a actual da Terra. Debido a que nestes planetas non houbo vida, non houbo organismos fotosintéticos que producísen oxíxeno e, polo tanto, dificulta enormemente as condicións para a vida tal e como entendemos na Terra.